sempre, por o agarimo que ten para nós. É unha directiva nova, unha directiva que tamén como a nós está loitando pola cultura, está volvendo a impulsar ese templo tamén da cultura igual co Liceo de Ourense, e quero lle dar moitos azos e desde aquí pedir a todo o mundo que se asocie e que axude, porque a verdade é que estes rapaces mereceno tal e como están traballando. Pois recolle o sentimento de 54 autores, 54 literatos, cada un ca súa sensibilidade. Entre eles, pois tamén está a aportación de Marina Sánchez, que está aquí ao meu carón, e a miña propia neses 54. E despois, pois, por riba, temos a sorte de editalo dende Andrómena Senlleira. Entón, para nós, pois, é unha festa, como ben podes entender. Non teñen fronteira. E, de feito, percíbese moitísimo, de verdade. Pódoche decir que non notamos en absoluto nin o problema de idioma, ni vamos, xa faltaría máis. Estamos todos aí, non sei, hai unha xuntanza que vai moito máis alá do que o poético, e percibes perfectamente eses lazos do que falábamos antes de sangue, e que estamos todos como facendo un corpus. Empeza sendo un corpus literario, porque si é verdade que a palabra vincúlanos, pero vai moito máis alá, incluso amizades se estando, sí. De reunión, aí vai haber música, vai haber cantigas, vai haber improvisacións, vai haber poesía, vai haber comida, porque faremos uns pinchos extraordinarios, como fan sempre en Albor, e ademais, pois, bueno, pois, haberá hasta champán, o sea, vamos a fazer, pois, unha festa o grande, porque a cultura hai que celebrala, e hai que romper con ese mito de que a cultura é algo aburrido e triste. A cultura é maravillosa, é o que nos ensalza a alma. Mira o que pasou na pandemia, que sería de nós sin a cultura, sin a radio, sin a xente que seguistes comunicando e pasando cousas. Acórdome de Marina cantando desde o balcón, e eu tamén o meu grauciño de arena, pois facendo a revista, porque aí comezou a revista, non? Entón a cultura é fundamental, e a cultura non ten por que ser unha cousa triste, ten que ser unha cousa alegre. Entón aí están pois o grupo Pandereteiras de Albor, a coral, vai estar Masi co amigo Benito Villar, que é, pois, bueno, director de, verdad? Sí. O director de acordeóns de Celanova, entre outros máis, e, bueno, aí, pois, vai estar Marina tamén co seu canal de YouTube animando. Ven tamén unha youtuber portuguesa moi importante, sí, Rosa. Rosa Lladeo. Xa nos pediu entrevista, que saibas, de youtuber a youtuber. Non fiesta, non. Porque se come moito máis co que se come. Todos sabemos que as comidas comemos moito máis do que está ali. Non só de pan vivo home, non? Como decía o mestre. Que se cambie un poquinho. Mira, eu cando estaba en Telemiño recordo que remataba sempre o programa dicindo porque a cultura é alegría. Sempre tuve moi claro. E, de feito, sempre que algo vibra alto, permanece e contáxiase. Entonces, a nós estamos pasando un pouco eso, non? A xente do redor comezamos sendo poucos e agora pégansenos a xente porque, no fondo, sentímonos todos arroupados uns nos outros, todos somos necesarios, non? E o que dis, totalmente, alegría, confraternidade, unión, compartir, pois, non sei, é que, outra vez máis, Xavier, vai máis alá do que unha comunión, non? Vai máis alá. Isto é casi unha comunión espiritual. Sí, sí. É moi original. Chámase Sempre Abril. O sea, en abril, na Revolución dos Cravos, pois sabes que nos toleamos a cabeza e buscamos un título rebuscadísimo e chamamos de Sempre Abril. E é unha coletánea, que se chama Coletánea, Sempre Abril, e que xa che digo, ademais abarca en todos esos idiomas da xente que traballa menos no ucraíno, pois é perfectamente entendible, Sempre Abril. Entón, pois Sempre Abril. O primeiro que vas a topar abrindo o libro, ou que atopas ao abrir o libro, é maxia. Maxia, por que é maxia? Porque te vas a topar pois con ilustracións de pintores, te vas a encontrar con poemiñas me refiro en canto a extensión, en que son curtos. Por exemplo, Marina pois fai uns poemiñas curtos facendo un homenaxe a Camões, outros largos, outros unhos relatos, outros
xente que dá o propio testimonio de habelo vivido, que é moi importante, porque foi xente que viveu, nos pillanos pois xa un pouco tarde, non estivemos ali, coñecemos a historia, pero non é o mismo as persoas que estiveron. Capitán Durán. Conosco estuvo o capitán Durán, estuvo en Porto, e estuvo dando testimonio ali donde estuvo tamén Celeste Caeiro, que resucitou e apropiouse de Marina. Sabes que pasa, Javier? Que resulta que facemos unha pequeniña dramatización proposta por Grazas Amiguiño, que arma danzas de todo, da que che falará Abelino, supoño que despois. Entón dixeron, bueno, pois nunha breve tal, entón, claro, aparece a figura de Celeste Caeiro, e, bueno, fixen eu dela un auténtico honor, que é a que lle entrega o carabel ao militar, que despois o pon na espingarda, e iso é un xesto dunha persoa, pero resulta que gusta moito, entón repiten o acto todos os tal, de tal maneira que cando Celeste se vai para a súa casa, e lle di a súa nai que hai unha revolución e miran pola ventá, Celeste atópase que todo o mundo puxo sobre a espingarda do eso o carabel que compraron por aí. Claro, convertiuse pois ese símbolo nunha revolución preciosísima, porque o é sempre abril, non? De alguma maneira. Grazas Amiguiño é a alma mater, non só desta, debe levar unhas 10 obras colectivas, galaico-portuguesas fundamentalmente, con algunha outra aportación, ou luso-galaicas, como mellor queiras, Sí. e ten primeiro a capacidade de poder achegar así xente de todas as cores, de todas as maneiras de pensar, e de que convivan en perfecta armonía. E iso xa é un mérito increíble. Pero que ademais ela é profesora, poeta, unha novelista moi importante, moi recoñecida en Portugal, e, bueno, en Portugal en parte do mundo, e ademais é unha activista cultural pois xa dun nivel altísimo, non? Decirche que, bueno, cada ano está preparando, de feito, nós xa colaboramos e xa falamos aquí, se mal non recordo, daqueles contos de Natal que tamén se presentaron aquí, bueno, estamos aí, estamos a partir un piñón porque tamén coincidimos en moitas cousas. É dicir, coincidimos na forma de ver a vida, coincidimos na universalidade da cultura, que pensamos que o é. Entón, bueno, ela tamén forma parte do movimento nosa xente do redor. Sí. É dicir, todos os fíos, pois parece que se van enlazando, non? Bueno, pois xa sabedes que podemos ver en Marina Sánchez, Canal Cultura, en YouTube, é moi faciliño, tedes aí unha campaíña para suscribirvos e para darlle moitos likes e vexan que Javier Moro, Abelino e Marina estiveron aquí en Radio Voz, que é unha radio moi comprometida connosco. De paso, Javier, permíteme que che dé as grazas porque fuches a primeira radio que apoiou o meu himno ás letras galegas, E se algún día se fai oficial, aquí o viremos a celebrar, vale? Aquí estamos en Radio Voz con Javier Moro. Por fin Marina vino a Radio Voz. Muy bien. ¿Qué tal ha salido todo esto, maestro? Tuvimos que pagarle un montón, eso sí, para que viniera aquí en exclusiva a Radio Voz, porque un artista como ella se cotiza. Salió de maravilla, Marina. Bueno, pues me alegro muchísimo. Entonces, ¿qué? ¿Nos vamos todos al BOR el día...? El día 8. ¿El día 8? A las 8. Sí. ¿A las 8? Tenemos que ir allí porque va a haber festa rachada, de Cuidado. cultura, festa de música, festa de xantar, festa rachada, a que organizan sempre nos. Sí, son así. Bueno, apoyemos todos a Radio Voz con esta voz preciosa. Sobre todo por esta voz. El resto no tiene nada que ver. Porque a voz de Ourense, a nosa voz, Radio Voz, apoyándonos sempre a todos os artistas. Moitísimas gracias, Javier. A vosotros sí estáis invitados, ya sabéis el camino. Gracias. Vila Morena, aí está sonando a grándola. Moitísimas grazas a Javier Moro que nos estuvo aquí na súa radio. Bueno, este cómodo. Xa viñemos a Radio Voz, Marina. Xa viñemos a Radio Voz, xa somos universais. Estamos nominados. Ahora sí que sí. Nominados dende Radio Voz. Ahora sí. Gracias a Javier, Nominounos Javier. Nominounos Javier. Pois está dito. Gracias, Javier.